O que aprendemos? Nas visións retrospectivas dos compromisos políticos é moi frecuente o recordo agradecido daquele espacio intelectual ao que puidemos acceder, case como unha revelación, a envolvernos nunha causa. Así, moitos e moitas nacionalistas da posguerra congratúlanse, por exemplo, de teren descoberto nos anos 60 os textos do Castelao político e adoitan recordar con moita exactitude cando, como en onde receberan o seu primeiro exemplar do Séper en Galiza. Semellantes experiencias podemos registrar con autores considerados secundarios, é dicer, así que grazas á nosa incorporación aos movementos demos cos irmáns Vilar Ponte ou Joan Vicente Viqueira. Como as revistas recordamos tamén con nitidez o momento de entusiasmo en que descubrimos que existira a Fouce. Cando demos coa figura de Zuco Gómez ou cando nos asombramos con o periplo ideolóxico e vital de José Velo. Fala ben dun movimento como un independentista, o feito de que, aínda mergullado nunha actividade febril e baixo asedio estatal, deixase un tempo xeneroso para a lectura e a reflexión. E ponen, como ben sabemos, os libros non o son todo, e atrevémonos a dicer nen tan sequera o máis importante. Quen adicase parte das súas enerxías a unha causa colectiva e nun exercicio de recoñecemento, rexístrase aquela bagaxe persoal que incorporou na luta rapidamente daría unha dividida impagável. Moitas militantes xuvenís adquiriran unha destreza importante en portugués pola súa devoción ao reintegramismo, primeiro coa lectura da clásica Historia de Galiza en banda deseñada, editada por Mediño. Máis tarde, redixindo panfletos ou teses para asambleas. Outros fixéronse consumados maquetadores, mesmo vivindo como profesionais do gremio. Desexando colantes ou revistas, aínda houve algúns que desenvolvendo a súa pericia na seguranza digital para a dificultade e a espionaxe policial, puideron máis tarde ofrecer esa violencia ao grande público de maneira empresarial ou social comunitaria. Lonxe das especializacións, todos e todas tivemos que aprender un pouco de como se levan as contas dunha organización en este punto, como se axuda nas obras dun centro social, como se organiza unha festa concerto, como se fala en público, como se escreve un acta, ou quais son máis os pasos para presentar un recurso ante unha condena xudicial. E porén, como ben sabemos, os libros non o son todo, e atrevémonos a decir nen tan sequer o máis importante. Quen adicase parte das súas enerxías a unha causa colectiva e nun exercicio de recoñecemento, rexístrase cunha bagaxe persoal que incorporou na súa loita. Rapidamente daría cunha dividida impagável. Aínda ficaríamos na tona se non mergulláramos un chisco, mais até a capa profunda de aprendizaxe, grazas á historiografía sabemos que situacións de colapso e desorden social, como guerras e revolucións, reconfigúranse as relacións entre persoas e os papéis de xénero e de clase. Nos países en guerra, a leva masiva de homes para a frente situou as mulleres en postos habitualmente destinados ao xénero masculino, de traballo de factoría ata condución de transportes, onde houbo rebelións armadas de importancia, como foi o caso da nosa guerrilla antifascistas. As direccións de intelectuales e profesionales da política foron frecuentemente sustituídas polo mando de persoas de clases populares, menos letradas e máis versadas na sobrevivencia e no confronto físico. Os movementos populares, como o noso, non deben darse necesariamente
en momentos de colapso. Nen é preciso, nin desexable, casi for, mais si teñen a virtude de refacernos os marcos de referencias sociais e xeográficos. Fai 100 anos, as galegas e galegos retornados da emigración americana non traían con eles apenas novos sotaques, novas roupas ou outras visións da religión, senón tamén idearios anarquistas, masóns ou galeguistas. Nos anos 90 do século XX, previos a internet, adolescentes, aínda sen permiso de condución, comezaban a percorrer a xeografía do país para asistir a asambleas, movilizacións ou roteiros. Unha rapaza de Vigo podía coñecer a Marina ou un mozo de Samos visitar o Barbanza. Non se trataba apenas dun coñecemento xeográfico, tamén sociolóxico e interxeneracional. Un universitario tiña unha relación profunda con un obreiro da automoción ou unha hacker con un labrego. Un adolescente de 17 anos, xiaeiro no fútbol, podía escoitar narrazóns das loitas sociais pola boca dun traballador do naval dos 60 e de Mao da diversidade social e xeográfica, a diversidade psicolóxica. Con toda a súa fertilidade e rudeza, na asamblea conviven o ríxido co flexível, a faladora como un inhibido, o formal como o desleixado, o conservador con a rompedora. Nada máis desafiante e enriquecedor que o convivir a cooperación da diferenza. Desa fonte emanan as experiencias máis memoráveis, a amizade e os froitos partillados é tamén igualmente importante, o coñecemento das sombras humanas, da maledencia ou ambición. E se queremos erguer colectivos saudáveis, debemos comenzar recoñecendo a existencia das zonas oscuras que, independentemente das ideoloxías, emerxen en nós. Aprendemos tanto realmente? Falar como os distantes foren afíns, indiferentes ou hostís, pode darnos a medida do que enxerguemos moito máis de que cultivamos unha imaxe grandiosa de nós mesmos. Recentemente conversamos con L. que devotou anos ao independentismo antes de reorientar o ritmo da súa vida para unha exitosa carreira empresarial. Nela, alén do suceso, coñeceu unha outra versión das presas e concorrencias e inconvintes e o entusiasmo difícil. Pregúntalle: a verdade é que non, os ex-militantes temos un limiar do estrés tan alto que me resulta natural esta experiencia. No extremo contrario tamén nos atopamos con D. que botou case unha década na cadeia, logo de anos de militancia na rúa, e consumado este traxecto decidiu retirarse, casi como ermitaño nun ponto arredado do rural. Como levas esa soidade? Inquirimos. De maravilla. É a calma da prisión, sen violencia e rodeado de natureza. Nun espazo convencional, lonxe dos extremos. R. é na actualidade profesor de lingua en ensino medio e pregunta con interese sincero como van as cousas da política. Non milita nada e, porén, mantén a lealdade á causa na sala das aulas. Boa parte do material galego que emprego, texto, vídeos, música, témolo utilizado nos centros sociais, agora lida, por veces, con adolescentes de extrema direita, namentres homes que o instigan con agresividade contra o idioma e en favor da ditadura, mais eles son pacientes. As nosas asamblías eran ben piores. O que aprendemos é nos tan cercano e familiar como a propia casa e, porén, ao mesmo tempo, parecese estar convertendo nun idioma extraño. O mundo da revolución tecnolóxica normalizou o narcisismo, os espazos homoxéneos do individuo clausurado no cuarto en compañía de perfis virtuais. Diante
dun ecrá e suspensión da memoria, e máis que a dificultade e casi total imposibilidade de entendemento fora de pactos puntuais. Por iso, o exercicio de todo o que aprendemos en libros e habilidades, máis sobre todo na difícil arte do convivir e da irmandade, é o cerne da política e da propia existenza da nazón. Vítor Oia: a historia non debe ser un obxecto extraño na militancia. Traballador da automoción vigués, filiado a CIGA, fillo e neto de fenetistas, Vítor Oia publicou recentemente Pulso de Galiza, reagrupamento, agregacións e conflictividade libertaria na comarca de Vigo, 1950 e 1962, Bastiana. Unha achega aos anos menos historiadores da ditadura e un rescate dos focos da resistencia anarquista no sul da Galiza, habitualmente escurridos no relato dominante. Falamos con Vítor do que supón pesquisar fora da academia e dende a clase obreira, da memoria libertaria do país e da herdanza dunha cultura militante soterrada por profundas mudanzas sociais. Como nasceu o teu interese polo anarquismo? Pois da maneira máis natural do mundo, a través da transmisión oral. Sempre souben da pertenza do meu avó materno á CNT e tamén do envolvimento dos meus pais e tíos nesta organización nos finales dos 70. De maneira que sempre foi doado para min, na memoria familiar e famosas folgas do 1962 que trato no libro. Sempre estuvo aí. Con o tempo surdiume esta inquedanza, esta grave tan coñecida en Vigo, de que tanto se fala, mas con trazos algo difusos, vagos. Que foi na realidade? Esta foi, entre outras, unha motivación fora de pesquisas. É un interese intelectual ou práctico militante tamén? Pois as dúas cousas. Eu sempre gostei da historia e logo, cando comecei a participar nos movimentos sociais de Vigo, a presenza da historia sempre me axudou a gañar perspectiva, a comprender o momento vivido. Durante décadas foches traballador da Citroën. Como se combina esta condición coa pesquisa? Pois imagina, aproveitando tempos mortos entre quenda e quenda, nas feiras, abrindo opos para aproveitar oportunidades, no que dixe ao respecto a arquivos de Vigo, a Pontevedra, aínda se pode rachar, mas cando se trata de ir a Madrid, Salamanca ou Barcelona, o esforzo é grande e supón dedicar o teu diñeiro, mas os atrancos foron vencidos con interese persoal e curiosidade, e porque non había determinación por dar forma e tempo investido coa editorial dun libro. Sempre tiven clarísimo que a historia non deriva de ser un obxecto extraño nas militancias, e entón cumpría adicarlle o que merecía. Falemos entón de Pulso de Galiza. Como te decides a encertar esta obra? Temos que remontarnos ben atrás no tempo, por volta dos primeiros dos 2000. É na altura militativa na CNT, editábamos O Terra de Ninguén e fixeron a primeira biografía sobre a militancia libertario Vítor Francisco Cáceres, extremeño, que recalou no sur de Galiza na posguerra. A ordenar a vida desta persoa aparecen ocos, aparecen nomes e formula a posibilidade de algo máis importante, de maior dimensión. E así a cousa foi medrando. Atopo documentación, fago as primeiras entrevistas, a importancia da empresa histórica. Logo, coñezo ao investigador Eliseo Fernández, e así acelérase tudo. Con todo, houve momentos de inactividade propio da vida das persoas. Cando pesquisas, das con unha bagaxe historiográfica do anarquismo na Galiza, cal é ese estado de investigación?
Há un traballo acumulado moito importante, nomeadamente da mão do Dionisio Pereiro e Eliseo Fernández. Foran individualmente e agora forman equipa. Hai moito traballo sobre o anarcosindicalismo, máis que do anarquismo especificamente. Está moito máis investigado a súa relación co mar. Que acontece? Que un movimento desta dimensión non pode ser abordado apenas por dúas persoas. Entón, para repasar a produción, verá que un coñecemento moito centrado no norte do país, en Compostela, na Coruña, nas Rías Altas. No sur ficou escurecido e desde que Vigo foi unha cidade sempre hexemonizada polo socialismo máis que polos libertarios, pois restaba e resta traballo por facer. Vigo é unha cidade difícil en moitos sentidos e a historia había ser menos. Falas dun Vigo ou dunha Galiza non demasiado abordada pola historiografía, o dos anos 50, onde non se registran aqueles episodios máis sanguiñentos da época anterior, nen tampouco resiste do tardo franquismo. Que cidade era aquela? Un Vigo marcado pola desarticulación da guerra, no que se combina aquel recuo social cunha expansión xeográfica e demográfica. Unha cidade en constante crecemento. Pensa que Vigo incorporouse en 1904 e en 1941, incorpora lavadores. Esta área da periferia, xunto con outras, nutre con man de obra toda a explosión febril do núcleo da cidade. Voltamos ao protagonismo que relataba o historiador Isidro Román. Un proletariado simbiótico, de orixe rural, máis envolvido nun ambiente puramente urbano, como a de Sidero Metalúrxica, que é o sector que mellor exemplifica as contradicións capital, traballo do momento. O sur ficou esquecido e desde que Vigo foi unha cidade sempre xemonizada polo socialismo máis que polos libertarios, pois restaba e resta traballo por facer. Vigo é unha cidade difícil en moitos sentidos e a historia había de ser menos. Como vive o anarquismo esta xeira? A historia do movimento libertario, neste punto, é moi semellante á de outros territorios. Vimos dunha primeira mitade dos anos 40, onde todo o traballo clandestino víase e queda co réxime. A esperanza das potencias occidentais ao rematar a Grande Guerra interviron contra a ditadura. Non foi así, xa o sabemos, e para máis, dende o 45-47, a Guerra Fría, que pon o foco na tensión entre dúas potencias e o anarquismo, fica fora deste campo de xogo. A finais dos 40, danse fortes rusgas que xolpean o movimento libertario, a fisión entre ortodoxos e posibilitistas, o de Valar da CNT, e escomenzamos no tempo que narra o libro, uns anos sombríos, tristes, marcados pola saída de prisión de veteranos militantes, polas dificultades de todo tipo, pero tamén polas oportunidades para rexir como así foi neste contexto chega Vítor Francisco Cáceres a Vigo. Quen era ese militante? Unha persoa de orixen extremeña que se alistou como voluntario no Exército de África, destiñado en Melilla durante a Segunda República, onde mesmo chegou a acadar o grado de cabo. A particularidade da súa militancia provén de feito de terse incorporado ao movimento libertario estando preso en Ceuta, após do golpe de Estado. Unha vez en liberdade en condicións económicas e sociais do novo réxime, forzan o seu traslado, primeiro a Euskal Herria e Ría e a súa pouco a La Rioja, mas sempre organizando nas fileiras do anarcosindicalismo histórico. Por razóns tanto familiares como laborais, chega a Vigo en 1949 e envólvese a fondo na reorganización libertaria. Que logros organizativos constantas no libro? Enormes, certamente,
Reorganízase un comité local, ábrense contratos nas industrias, incorpórase xuventudo do mundo fabril e chegan a activarse unha frente juvenil que pretende ser de masas, o Frente Juvenil Democrático. Retómase contactos co exilio e coa dirección do interior. Mesmo dáse un caso paradoxal como a presencia de cenetistas no sindicato vertical, mas, a diferencia do PCE, esta decisión non é fruto dunha táctica premeditada que tiña na infiltración na OSE a súa razón de ser. Pola contra, a CNT, falo do caso de Vigo, aplicou o que podíamos chamar o principio da realidade, atendendo a unha práctica de que xa se estaba a dar de feito natural e que redundaría nun importante traballo de masas en diferentes centros de produción. Neste aspecto é de salientar as eleccións sindicais de 1954, como a introdución dos xurados de empresa e certa modernización de modelo de relacións laborais baixo o franquismo. Abranse fisgoas para a oposición, non menos importante é a circulación de literatura e prensa libertaria, que receben de Toulouse en gran medida, aínda que tamén de Nova York, México DF e Bos Aires, grazas aos núcleos de exiliados confederais, nalgúns casos de orixe galega, como os do continente americano. Pensamos que isto se dá nas condicións daquela época que, bebendo exclusivamente de persoas de clase obreira, como as dificultades de todo tipo que poidamos imaginar. Descobre canto sabes. Neste domingo, da mao de Manuel Cendón, apresentamos máis unha entrega de Descobre canto sabes, unha forma entretida, práctica e resolutiva de mellorarnos os nosos coñecementos da memoria histórica e de nos familiarizarnos con episodios importantes das luitas sociais e nacionais na Galiza e no mundo. Alexandra Kollontai nasceu en San Petersburgo no ano 1872, no seo dunha familia acomodada e liberal. Desde xa moi xoven interesouse polo marxismo. Estudou Historia de Traballo en Zúrich e no 1899 ingresa no Partido Obreiro Social Demócrata Ruso. Sofreu o seu primeiro exilio despois da publicación do seu artigo Finlandia e o socialismo, o que non lle impide a súa participación nos acontecimentos revolucionarios de 1905. Chegada a Revolución de 1917, participa e desempeña un grande papel en moitísimas estruturas revolucionarias, tal como o Soviet de Petrogrado, o Komsomol ou, como non, no organismo que promove a participación na vida pública. Dado o traballo e o da revolución nos países occidentais, faren propio o Código da Familia, criado en 1918, que significaba a despenalización do aborto, o matrimonio civil ou o dereito ao divorcio. Abriu o camiño da luita contra a doble explotación da muller, económica e doméstica, que confirmaba unha nova forca. E, entre moitas cousas máis, percorreu as repúblicas socialistas con forte implantación da popular musulmana, tendo en conta a muller. Deu ducias de conferencias e criou xuntas de mulleres para dar ese avance tan necesario nesas repúblicas. Quen foi a Kollontai? A segunda persona en ingresar no Soviet de Petrogrado despois de Lenin. A primeira muller en rexir un ministerio na URSS. A primeira delegada internacional nos Estados Unidos. Xa antes da vitoria da URSS e dos aliados na Segunda Guerra Mundial, viñase dando un enfrontamento no que podemos chamar o galeguismo-nacionalismo do exterior. A militancia nacionalista galega na América, que se move arredor do Consello da Galiza con os ideais de Castelao como referente, e o nacionalismo de interior,
A militancia na Galiza, capitaneada por Piñeiro, erradicada na editorial Galaxia, o primeiro tentará que na Galiza vayan tomando forma as ideas de Castelao e se van pasando, se cabe, a formación dun partido político. O segundo non pasaba de facer unha cultura política, o que consideraba o xusto e necesario para aqueles momentos na Galiza. Nese tempo chega a Galiza, procedente da Argentina, Antón Moreda, cunhas ideas claras, as que representan a militancia americana e as ideas de Castelao, ou seja, pasar á acción política. Isto tamén coincide coa existencia do grupo Brais Pinto, un colectivo de xóvenes coincidentes con Moreda e as súas ideas. O primer paso que se deu foi a creación do Consello da Mocedade, axutinando de todos os interesados con Moreda como secretario xeral, algo non moito ben visto por Galaxia. Existindo unha conxuntura de entendemento entre Moreda e a recién criada Unión do Pobo Galego. E outros e outras, o Consello deixou a súa corta vida, 3 meses, facendo antes expulsos como Moreda e outros e outras, maiormente a xente da UPG. A partir de aí, o nacionalismo xamás foi clarificada, toma rumbos diferentes. A UPG sigue unha liña de tendencia marxista e antiimperialista e Piñeiro forma o Partido Socialista Galego, que non recoñece a Galiza como nazón e ten un tinte social liberal. Antón Moreda xoga un papel importante de aceleración no proceso de ruptura e clarificación dentro do nacionalismo galego daqueles anos. Algo que tardou moito tempo en se lle dar un mínimo de recoñecemento. Segundo palabras do propio a Moreda, quen lle dá o último impulso en América para que realizara ese valioso traballo foi Ramón Suárez Picallo, Antón Alonso Ríos, Luís Seoane. E se falamos de Xoán Xesús González, estamos a falar da primeira persoa que xunta nunha mesma organización a Unión Socialista Galega, o marxismo e o independentismo, como no PSOE e na UGT, non tendo paso polo nacionalismo. A súa práctica dalle a presidencia da Agrupación Socialista de Santiago, mas non tardar en aparecer discrepancias dentro da dirección en canto á realidade nacional da Galiza, rachando con a SS e criando a Agrupación Nacionalista Compostelana. Pronto cría a Unión Socialista Galega, da que antes falábamos. A súa preocupación non vai a ser os votos, senón criar unha consciencia e manter unha idea no tempo do que Galiza precisa, como a chegada do Bieino Negro. Vese obrigado a deixar o proxecto. Somos a esquerda republicana e, por último, antes do 1936, funde e dirixe Vanguardia da Esquerda Republicana. Xa dado o golpe de Estado fascista, cría o Tercio de Calo, milicia popular que, como prioridade, tenta defender Compostela. O 18 de novembro de 1936 é asasinado. Até fai ben pouco non existía recoñecemento para este avanzado da política galega. Noutra orden de cousas, funda xunto a Arturo Cuadrado e Libraría Editorial Nai, e no ámbito puramente literario escreve ensaios, pezas dramáticas e mostrando unha vez máis ser un avanzado da época. Freud foi o primeiro en escrever en galego sobre erotismo. Teresiña, 1924, inédita. Algo moito pouco común na Galiza. Mas cando se cría a Unión Socialista Galega? No 1931, 1932, 1933. Aínda hoxe sabemos que a comunidade xitana, tendo recoñecidos os mesmos dereitos que o resto da xente popular do Estado español por diferentes cuestións, nunca foi aplicada unha política social xusta para que a igualdade de dereito real
non se atende ás características específicas desta comunidade, para que tal cousas semella un feito. Se atendemos a historia, a presencia dos xitanos no Reino de Castilla e León remóntase ao 1425. Proceden da Franca como peregrinos, sendo recibidos pola reina Blanca de Navarra. Por exemplo, o rei Alfonso ditou un salvaconduto donde se dá permiso para o bon trato e o acollemento desta comunidade. Mais, en 1499, comezan a habitar unha serie de leis e pragmáticas que truncaban o que antes se tiña dispensado. Máis de 200 leis antixitanas promulgábanse dende as cortes, inclusive prohibición da súa fala, o caló. Nalgunhas pragmáticas xa se fala de que todo xitano ou xitana que non traballase se lle teñen que cortar as orellas, entren nos cárceles ou sexan expulsados. Mas chega un momento que Fernando VI ordena o seu apresamento de todos os xitanos do reino, sexan homes, mulleres, anciáns ou crianzas, no que se dá a chamar a Grande Redada. Cando se deu a Grande Redada? En 1703, 1749 e 1785. Dada a situación irregular dentro do nacionalismo e o independentismo galego, é como unha falta de clarificación total en canto á reorganización do MLNG, que dá os seus primeiros momentos dunha falta de dirección, obxectivos e estrategias. No ano 1990, convócase un Día da Patria, imos dicir anómalo, para que o que viña sendo e seguiu sendo a convocatoria de tal día para o pobo galego e as súas forzas políticas. Esta convocatoria está formada por APU, FPG, PCPG e o PCE. Cal é a organización que falta nesta lista de convocantes? PTE, LCRE, PCOE. Tal vez moitos saiban da relación virtual entre José Martí e Rosalía de Castro, máis ben do coñecemento que Martín tiña de Rosalía, que significa a poeta galega para o libertador e grande referente do pobo cubano e da inspiración que lle otorga a súa leitura para a súa obra política. A parte da distinción que de veras o conmove, non queda máis remedio, sendo como son de público e alzando esta bandeira, que decir que a poetisa galega Rosalía de Castro Diz Martí, di de Rosalía de Castro: aparte de la distinción que de veras me conmueve, no queda máis remedio, sendo como soy de público, he alzado esta bandera. Que decir como la poetisa gallega Rosalía de Castro, al publicar el segundo tomo de versos en dialecto, non era cousa de chamar a xentes á guerra, e desertar da bandeira que eu mesmo había levantado. Martí, asumindo as palabras de Rosalía, está a facer unha grande homenaxe dunhas voces universais que sinalan condutas e deberes que os comprometen a unha grande altura cos seus povos. Aquí tamén nos damos conta que a Martí o galego sen dificultade falou e que tiña coñecemento de portugués, xa que fai traducións en inglés e castelán en diarios de Nova York e para a editorial Appleton. José Martí, poeta, xornalista e héroe nacional cubano, fundador do Partido Revolucionario Cubano, coñeceu cantares gallegos cando circulou amplamente pola Habana, e díxese que pode ser o seu mestre, Rafael María de Mendive, quen lle inculcou o seu alumno a obra de Rosalía.